A poesía do retrato parte de dous principios. Un deles é que eu tiña unha chea de retratos feitos a xela debido a que ela necesitaba pois para capas de libros, para prensa, para vida social, retratos. Claro, pasaba o tempo e os retratos facíanse vellos, entón facía falta outra sesión de retratos. Isto durante 13 anos fai que teña unha colección importante de retratos dela. Por outra banda, había unhas cuantas fotos, ou hai unhas cuantas fotos, ou moitas fotos do cotidián, e que algunhas delas eran simpáticas, interesantes, que lle daban á exposición un toque humán. E por último, hai outro grupo de retratos que xa son creación personal miña, en donde Xela non é Xela Arias Castaño, senón Xela é unha modelo que fai de obxecto narrativo dun concepto que defino eu, non? Bueno, pois xuntando todo eso, eu non tiña a visión de xuntalo, e Enrique Acuña quen decide decir, bueno, isto hai que xuntalo, hai que facer un proxecto expositivo museístico, hai que facer un libro. Eu non o veía, non o tiña moi claro. Bueno, meditei nun pouco e efectivamente dime conta que podía ir a favor de Xela, porque creaba unha imaxe potente dela, e entón dixenlle que sí, que adiante co proxecto, pero puxenlle un engadido, dixen, eu quero que isto este na rúa tamén, que haxa unha exposición na rúa.